O Colexio de Avogados da Coruña e os letrados de Ribeira rexeitan o traslado dos casos de violencia de xénero a Santiago. Os profesionais apuntan que obriga as vítimas a desprazarse e incrementarían os obstáculos para acceder á xustiza. Ribeira acolleu unha xuntanza encabezada polo decano do Colexio Provincial de Avogados da Coruña, Augusto Pérez Cepeda, cos profesionais do municipio pola centralización dos casos de violencia de xénero en Santiago. O colectivo amosou a súa preocupación polas posibles consecuencias que terá este cambio e a perda de competencias civís e penais que terán os partidos xudiciais de Ribeira, Muros e Noia. Hay, por lo visto, un real decreto, aunque no he podido acceder todavía a él, que tiene como proyecto centralizar en el juzgado de violencia de Santiago, que sería de nueva creación, todo lo que son las competencias en materia de VioGén, de tal manera que Ribeira y todo el Barbanza se quedarían sin esas competencias, los juzgados que actualmente las están atendiendo, para pasar a Santiago. Y claro, esto nos parece una barbaridad a todos los compañeros que nos han pedido el apoyo y se lo vamos a dar, porque creemos que no puede ser que una víctima de violencia de género tenga que desplazarse 70 kilómetros para que se le resuelva su problema en el juzgado. Xa que sinala que a proximidade é un valor na xustiza e que axuda a que toda a sociedade teña acceso a ela, sobre todo en referente á violencia de xénero. Pérez Cepeda recorda tamén que se trata de temas sensibles, polo que é preciso que avancen e se resolvan con axilidade. Yo también quisiera, pues, porque he oído o visto algunas afirmaciones, ¿no?, de que si esto, pues, es una guerra de localidades y si La Coruña, Santiago, Ribeira mire, esto no va de eso. Esto va de que nos pongamos todos serios y que tengamos una dimensión exacta de cómo tienen que ser las cosas. Yo no me opongo, ni ningún compañero de los de Ribeira que he hablado en estos días con ellos y que ha sido con bastantes, se oponen a que se cree un juzgado de violencia en Santiago. Ahora, lo que no quieren es que les lleven lo que se está atendiendo aquí, y que se le además, para los abogados es un perjuicio, pero de verdad que aquí los importantes son las víctimas. Con esta nova regulación terán que desplazarse 70 quilómetros como mínimo, algo que afirma non ten sentido. Ademais, ao centralizar nun único xulgado todos os casos de violencia de xénero de diferentes partidos xudiciais, poderíase colapsar. Que además les van a añadir ahora a los juzgados de violencia más competencias. Y después porque tampoco sabemos muy bien, no parece que obedezca algo muy racional este tema, porque es que en julio van a entrar en vigor los tribunales de instancia, con lo cual crear ahora un juzgado, uno se pregunta que para qué. O alcalde ribeirense Luis Pérez Barral acudiu tamén a esta reunión e recorda que todos os partidos do municipio opuxéronse a este cambio polos prexuizos que terá para a sociedade. A creación dese xulgado de violencia de xénero en Santiago de Compostela creemos que é unha boa nova para tratar este tipo de casos, pero non que se faga mediante a eliminación do xulgado de violencia machista de Ribeira. Basicamente porque aquí no seu día tamén houbo unha declaración institucional pois asinada e apoiada por todos os grupos da corporación municipal na que mantiñamos a vontade e a defensa de que en Ribeira se teñen que seguir prestando este tipo de casos porque están facendo un bo traballo, non? O xulgado de Ribeira tratou nos últimos anos numerosos casos desta índole. No 2023 e no 2024 houbo arredor de 250 casos que se resolveron no 90% dos casos na quenda de garda, é dicir, de maneira moi rápida e de maneira dilixente, e por tanto non vemos a necesidade de que se trasladen estas competencias para o xulgado de Santiago, que como ben dicía o decano, os primeiros damnificados van a ser as víctimas deses casos de violencia de xénero. Por qué? Porque se terán que desplazar a 70 quilómetros da súa localidade e ademais terán que ver como os tempos se dilatan. Con esta visita a Ribeira do decano amósase o compromiso do Colexio de Avogados da Coruña coa defensa dos dereitos das vítimas e a preservación do servizo público de xustiza de calidade e proximidade.